Moción do BNG en relación aos actos do 25 de novembro. Voceiro do BNG ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Ben, cada 25 de novembro, titulares, minutos de silencio, declaracións institucionais e demais, nos veñen lembrar a vixencia do problema da violencia machista e do sistema patriarcal. E vemos como as organizacións feministas salen día tras día, tamén o 25 de novembro, a recordarnos que siga habendo asasinatos, que siguen sendo agredidas. Nós o que propomos con esta moción basicamente é transformar ou poñer en marcha ou recordar que temos deberes por facer despois das declaracións de Diaco Monte. A violencia machista é un problema de primeira orde, contrario aos dereitos humanos, un problema que a escala mundial representa un auténtico xenocidio e que creemos que a resposta a eso de actos institucionais, declaracións, minutos de silencio, titulares e demais cada 25 de novembro, pois son claramente suficientes para tallar. É un problema que históricamente se ven minimizando, que é ocultado, que é invisibilizado, siguen morrendo señoras nos titulares de prensa cando en realidade que as asasinan. E é unha anécdota, pero é o síntoma deste ocultamento. Nos últimos anos, efectivamente, tense producido un salto cualitativo na movilización, no nivel de conscienciación social, que dan, de algún xeito, desde o noso punto de vista, unha foto da fartura diante dunha situación que é insostible, dunha situación que se sigue repetindo, malia termos un marco normativo que supostamente tiña que ter servido para, cando menos, ir á raíz do problema. É certo, insisto, que temos pasos adiante como sociedade evidentes, tanto na visibilización da violencia machista como na legislación para tallala, mas é certo que fica moito por facer. Un deses eidos é o do e que ten conseguido colocar na axenda pública o feminismo é o da violencia sexual, desde movimentos como Prin Acoso ou Me Too, e a resposta a casos como da Manada, que marcan de algún xeito, desde o noso punto de vista, un antes e un despois na conciencia colectiva diante deste tipo de violencia, pero que creemos que teñen que marcar tamén un antes e un despois na resposta a nivel institucional por parte das administracións públicas, que ten que mover medidas concretas. Segundo datos do propio Consello Xeral do Poder Xudicial, hai un 80% de feitos delictivos que non se denuncian neste tipo de violencia contra as mulleres. A pesar do cal, obviamente, teñen experimentado un avance as denuncias presentadas. Pero, claro, as persoas expertas da cadea xudicial alertan, até máis, dun incremento na brutalidade deste tipo de agresións, como, por desgraza, vemos todos os días ou prácticamente todas as semanas nos medios, cada vez que se coñece un caso máis brutal que o anterior. A Fiscalía do Estado alerta nas súas edicións da memoria anual sobre o aumento da violencia e os delitos de natureza sexual entre persoas máis novas, que é o problemático e o alarmante, e relacionou directamente coa preeminencia da pornografía nas redes sociais e como forma de educación e socialización sexual. Nós temos un marco legislativo propio, unha lei do ano 2007 que foi pioneira en moitos aspectos para abordar este tipo de cuestións, adiantouse mesmo o Convenio de Estambul, mas o certo é que o goberno galego non ten feito esforzo suficiente para desenvolver todo ese programa legislativo vixente e por adaptar os recursos que destina á loita contra as violencias machistas ao nivel de exigencia que esa lei de algún xeito conleva. Do mesmo xeito, compre recordar que o Estado español continúa incumprindo o Convenio de Estambul e o propio Pacto de Estado que prometía avanzar nunha definición da violencia machista, superando o enfoque patriarcal e reduccionista que limita o ámbito familiar e o ámbito da parella. Por tanto, o que propomos medidas en dúas liñas, unha serie de acordos concretos para adoptar no eido local e comarcal, e outros acordos para demandarlle á Xunta. Leos e remato. Instamos ao goberno local a impulsar a posta en marcha de medidas conxuntas na comarca de concienciación social e de formación de profesionais dos servizos sociais e sanitarios. Entendemos que o traballo en rede é a garantía de éxito neste tipo de cuestións. Demandarmos a creación dun xulgado de xénero para o Partido Xudicial de Betanzos, impulsar a creación dun programa de saúde comarcal desenvolvido desde a perspectiva de xénero, colaborando cos centros de saúde e cos hospitais de referencia na nosa comarca, pedirmos a creación dun centro de orientación familiar comarcal, actualmente hai que recorrer ao do Ventorrillo, que é o único que hai para a cidade e toda a área sanitaria,
e demandar tamén ao Concello que impulse a constitución dun grupo comarcal de conciliación no que estean presentes as distintas administracións, o tecido asociativo e o empresarial e que estuden as necesidades do territorio no ámbito de conciliación e establecen as prioridades de infraestructuras, de servicios e programas no plano de igualdade que falamos. E, en segundo lugar, as medidas para a Xunta é incrementar os recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero, que no proxecto dos orzamentos do 2020, de forma que se sitúen cando menos no 1% do total e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11/2007 de 27 de xullo galega para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero. En segundo lugar, demandar da Xunta a millora da atención e prevención da violencia machista e particularmente a violencia sexual coas seguintes medidas: garantir a gratuidade da atención xurídica ás vítimas de violencia sexual por seren vítimas de violencia machista e impulsar unha campaña específica para informar da existencia deste recurso, promover un programa específico de formación en materia de violencia sexual en todos os ámbitos profesionais que traballan na prevención e atención das violencias machistas, constituir unha mesa de traballo na que se avalíe cando a representación do ámbito xudicial, policial e forense a casuística das denuncias por agresión sexual no noso país de cara a analizar os fallos na cadea de atendemento e intervir na baixa do número, desenvolver un protocolo específico de atención á violencia sexual con especial atención ao ámbito xudicial, impulsar iniciativas no campo de prevención e sensibilización da mocidade, comenzar pola extensión antes de que remate o ano 20 a todos os centros de educación secundaria do país obradoiros específicos sobre consentimento co obxectivo de contribuir a superar a preeminencia da pornografía como referente formativo na mocidade galega, así como desenvolver as actuacións precisas para incorporar coa educación e con contidos transversais de superación da dominación sexual en todas as fases educativas. E, en terceiro lugar, demandar ao Goberno español as seguintes medidas para avanzar no recoñecemento da violencia sexual como violencia machista. Demandar a introducción no marco legal do concepto de consentimento para mellorar a tipificación e tratamento da violación e das agresións sexuais como a consideración deses delitos como delitos de carácter público, impulsar a aplicación da directriz do artículo 36 do Convenio de Estambul que estipula que as autoridades deben adoptar todas as medidas necesarias para garantir que o sexo non consentido sexa tratado sempre como un delicto, modificar a definición estatal de violencia de xénero de acordo con ese Convenio de Estambul de forma que a violencia sexual se recoñeza como tal, como xa fai a Lei Galega do ano 2007, e desenvolveren as actuacións legais de organización precisas para que os delitos de violencia sexual sexan instruídos nos xulgados exclusivos de violencia machista e transferir a Galiza os recursos necesarios para esta adaptación. E para todo isto, obviamente, non opón, pero folga, habilitar a alcaldía ou concelleira en Canela para tomar estes acordos se son aprobados. Pues nada. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. En relación co primeiro acordo, entendemos que debería ser de incluir, ademais do teléfono 016, o teléfono da muller. E no segundo, relativo a unha serie de demandas ás instancias que correspondan, na medida en que varias desas actuacións xa se están implantando ou nin tan siquiera están recollidas no presente Pacto de Estado en materia de violencia de xénero, propoñemos a seguinte emenda transaccional, da que damos conta, copia a todos. A leo. Instar ao Goberno Central e á Xunta de Galicia a seguir implantando medidas de sensibilización, prevención, denuncia, atención e protección ás vítimas de violencia de xénero, incrementando as partidas orzamentarias destinadas a axudar as vítimas. Temos que recordar que Galicia xa conta cun protocolo de coordinación e cooperación institucional fronte á violencia de xénero. É a única comunidade autónoma que puxo en marcha unha quenda de garda psicolóxica especializada e permanente para as mulleres e os fillos e fillas menores. Está a desenvolver a igualdade e loita contra a violencia de xénero dun xeito transversal en todos os niveles educativos, e así figura nos currículos de todas as etapas educativas, primaria, ESO e bacharelato. Así, puxose en marcha o plan de actuacións para a igualdade nos centros educativos en Galicia 2016-2020. Por lo tanto, entendemos que si se acepta a enmienda, votaremos a favor da moción, e se non solicitamos que se vote por puntos, no que votaríamos o primeiro e o terceiro punto a favor e nos absteríamos no segundo. Voceira do Partido Socialista ten a palabra. El día 25 de noviembre se conmemora el Día Internacional de la Eliminación de la Violencia sobre la Mujer, una jornada para visibilizar que la violencia contra las mujeres sigue siendo un obstáculo para alcanzar la igualdad, desenvolvimiento y paz del mismo modo que el resto de los derechos humanos de mujeres y niñas. La violencia contra la mujer sigue siendo una lacra generalizada en todo el mundo, siendo la manifestación más cruel
de la discriminación y la desigualdad que tanto en el derecho como en la vida diaria siguen padeciendo sistemáticamente la mujer a escala mundial. Tomando como referente la población femenina mundial, por lo menos 1 de cada 3 mujeres han sido maltratadas psicológica, física o sexualmente en algún momento de su vida. Mucho que reflexionar si pensamos en la cantidad de mujeres con las que nos relacionamos a lo largo de nuestra vida. Como bien dice su grupo y usted en representación de tal, así como el resto de los partidos que en esta sala nos encontramos representados, son muchos los pasos que se han dado. Las cifras son cifras y a todos nos queda mucho por hacer. Tratemos de avanzar en una única dirección porque estamos en una única lucha. Las cifras y las personas no se encuentran en esta sala, están ahí fuera, esperando que nosotros, los políticos, avancemos y demos soluciones con rapidez a un tema tan delicado como el que se está tratando. La declaración del Día Internacional de la Eliminación de la Violencia contra la Mujer, muchas veces no entendido o transgiversado y que, sin embargo, engloba y debiera englobar lo que realmente se dice en el Convenio de Estambul, toda aquella violencia que se ejerce sobre una mujer por el simple hecho de serlo. Muchas son las víctimas que se quedan fuera de las estadísticas. Hagamos que este concepto cambie. Exijamos que se reconozcan dentro del término todo tipo de violencia contra la mujer por el hecho de serlo y consideremos como tal cualquier acto, aunque no venga producido por una pareja o expareja. Borremos la definición. Violencia preparada por un hombre sobre una mujer con la que ha mantenido una relación, que es la Ley de Protección Integral contra la Violencia de Género 1/2014. Eduquemos a nuestra infancia y a juventud y reeduquémonos como adultos cambiando nuestra mentalidad y desenterrando los estereotipos que aún existen en nuestra sociedad. Inculquémonos valores igualitarios y de respeto. Un no es un no. Nuestra vida es nuestra y a nadie pertenece. Hay otra vida que no es esta vida. Algunas lo conseguiremos, otras se quedarán en el camino. Nada máis. Voceiro do BNG ten a palabra. Recórdolle que ten unha proposta de enmenda do Partido Popular. Sí, que se mal non entendín é sustituir o que serían os puntos 2 e 3 por este texto e no seu defecto votar por puntos a... Bueno, eu admitolle votar por puntos este texto laxo, que é un párrafo de calquera declaración lida o día de onte, comprenderá que como medida concreta para avanzar, pois a nós non nos serve. E vou, obviamente, explicarlle por qué. A min que me digan que estas propostas concretas que traemos na parte resolutiva da moción non aparecen no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero do ano 17, pois honestamente a nós dinos pouco, e vou explicar por qué. Punto primeiro, na súa altura xa cuestionamos ese Pacto de Estado porque estaba moi baleiro de trascendencia real. Saudámoslo como un primeiro paso a ter en conta, pero moi pouco ambicioso. E, entre outras cosas, xa o dixen na primeira intervención, porque un texto feito no 11 queda por detrás da lei galega, perdón, o Pacto de Estado feito no 17, perdón, queda moi por detrás dunha lei galega que ten 10 anos, do ano 2007. Entón, se non está no Pacto de Estado, pero para o Pacto de Estado, pero as medidas que propomos van na lei galega do ano 2007 de prevención e tratamento integral contra a violencia de xénero, que obriga, mentre non se derrogue, obriga a Xunta de Galiza a actuar e adoptar orzamentariamente cada unha das disposicións que prevé. Entón, por esa primeira cuestión xa sería suficiente para opornos a ese razonamento. Pero hai unha segunda. Ainda non estando no Pacto de Estado do ano 17, estas medidas están plenamente en coherencia e trasladan directamente as directrices dese Convenio de Estambul, que é un tratado internacional suscrito polo Estado español do ano 2011. O Estado español tardou até o 2014 en suscribilo, máis que como todo tratado internacional, obriga o Estado español, obriga o goberno español, obriga os poderes territoriais do Estado español a normar, a legislar conforme a esas directrices como tratado internacional. Entón, se non está no Pacto de Estado do ano 17, tanto peor para el e para quen o alumbrou, porque é unha lei como tratado internacional que obriga ao Estado español. Entón, todas estas medidas concretas son cousas que supostamente o Estado español se comprometeu a facer.
Son cousas que supostamente a Xunta de Galiza ten que facer porque pon unha lei galega. Entón, bueno, podemos xogar a facernos trampas ao subastado, ten que facelas e non as está a facer. E o que pedimos é, obviamente, que se fagan. E logo a cuestión de fondo, non? E a cuestión de fondo é que, efectivamente, falta creernos todo isto por parte dos gobernos. É dicir, mentre haxa quen pense que unha muller, polo feito de ser muller, é un obxecto e para máis inre un obxecto da súa propiedade, isto está todo perdido. Mentre haxa poderes públicos que contribúen por activa ou pasiva a xogar, a obxectualizar as mulleres, hai un problema. Mentre haxa unha legislación que di que violencia machista é a que fago eu contra a miña parella ou exparella, temos un problema, porque a manada non eran mozos. E se xulgan con esas leis que o Estado español se comprometeu a cambiar no ano 14. Estamos queimando 19, por decirlo suavemente. Entón, esa é a cuestión de fondo. O que pedimos é eso, medidas concretas, pero para onte, que decía outro, non? Agradecemos o voto favorável de quen así o considera e máis nada. Moitas grazas. Ben, o tema da violencia contra a muller é un tema que creo no que coincidimos, bueno, a día de hoxe vou a decir, a maioría dos grupos políticos. Parece ser que hai algún que non concorda co resto, que entende que é unha invención política, dito textualmente, ou que cree que as mulleres debemos, por exemplo, empoderarnos cosendo un botón, tamén dito así. Entón, entendo eu, agásese partido político, que vou a mencionar porque non o dixen, Vox, o resto de partidos políticos demócratas, penso que é un tema no que concordamos con discrepancias, seguro, pero sí no fondo da cuestión. Sin entrar a máis, xa se dixo aquí que hai leis que hai que cambiar, por suposto. Os tempos avanzan moito máis rápido que as leis e as nosas son rancias neste tema e noutros. Aquí nesta moción instase ao goberno local, ao goberno da Xunta de Galicia e ao goberno do Estado a que leven a cabo unha serie de medidas. Algúnas estánse a levar polas tres, pero non son suficientes, a vista está, por parte de todas as administracións, son mellorables, debemos de seguir levándoas a cabo. Eu insto ao Partido Popular a que recapacita, e aínda que sí é certo que algunhas das cousas se están a levar a cabo tamén polo goberno municipal e polo goberno do Estado, creo que é un tema de verdade que merece no Concello de Betanzos unha unanimidade. Nada máis, así que, dito eso, señor secretario, que se someta a votación. Non sei, por puntos ou... Aceptou por puntos, pois por puntos. Pero 1, 2 e 3, non? Ou 1, 2 e 3. Vale, no punto primeiro, votos a favor. Vale, unanimidade. Unanimidade. No punto segundo, votos a favor. Unanimidade. E no punto terceiro, votos a favor. Todos hai unanimidade, ao final. Bueno. Felicito por esa recapacitación. A moción queda aprobada por unanimidade. Señor secretario, punto seguinte.